Os traballos de reconstrución da ponte de Ponternelas seguen avanzando, pero moito máis paseniñamente do que estaba previsto. Iso é precisamente o que denuncian os socialistas da comarca do Salnés. Lembran que nun primeiro momento a Xunta dicía que a obra ia estar rematada a finais de 2023. Creen que esta é unha mostra máis do desleixo do goberno galego e do Partido Popular coa comarca. Estamos sufrindo este retraso na reconstrucción a posterior reapertura que estaba prevista para finais de ano ou principios, despois para abril, estamos en xuño e todavía non a temos. O peche afecta os concellos de Ribadumia, Vilanova e tamén por proximidade á veciñanza de Vila García ou Cambados. Xa non conformes con non asumir ningún tipo de responsabilidade, nin siquiera unha desculpa ou un mea culpa por a mala construcción ou a falta total absoluta de mantemento desta ponte para quen, xa digo, 15, tan só 15 anos se viñera abaixo. Agora atopámonos con que se incumplen os prazos dados, xa deben ir por terceira ou cuarta vez, non? Así que os socialistas piden á Xunta que poña as pilas. A súa vocera en Vilanova aproveita para pedirlle ao alcalde deste municipio que sexa tan belixerante nesta causa como di noutras ocasións. Lle pediría ao alcalde, a Durán, é o mesmo compromiso como cando insulta o Estado ou insulta a calquer partido político, claro, o PSOE, e nos insulta, pois que faga o mesmo co Partido Popular cando incumple as promesas como é a desta ponte. Recollendo as inquedanzas dos voceiros socialistas, estivo esta mañá a deputada do PSDG Paloma Castro, que avanza que levarán ao Parlamento unha iniciativa para que o goberno galego dé explicacións polo retraso nos traballos. Despois desas promesas electorais de que estaría aberta o tránsito viario durante o mes de abril, estamos xa no mes de xuño e aínda están coas obras, pois exiximoslle que dé explicaciones sobre a que se deben estes retrasos e a nova conselleira pois que polo menos cumpla con celeridade todas aquelas tarefas pendentes que deixou a súa antecesora e polo tanto así o imos registrar e así o imos preguntar ao goberno. Ademais, dende o PSDG amosan a súa preocupación polo deterioro que está a sufrir a Ponte dos Padriños, a histórica infraestructura que nestes momentos está a soportar o paso de todo tipo de vehículos no tempo no que a Ponte Nova continúa pechada.